A Barcelona Wine Week é un dos salóns do viño máis prestixiosos dos que se celebran en España. Este ano a cita incorporou á súa proposta o novo premio Isabel Mijares de Mulleres do Viño, un galardón que busca poñer en valor o talento e liderado das mulleres dentro do sector. Un deses premios, o de mellor novo proxecto, veu para o Salnés, da man de Anónimas Viticultoras. Un premio pues bastante significativo, porque bueno, aparte del proyecto, pues viniendo de la temática de mujeres del vino, que está muy vinculada pues a la filosofía de nuestro proyecto, pues siempre es un plus, ¿no? Cristina Llagüe e María Falcón levan dende o 2016 detrás desta iniciativa que agora, con este premio, colle aínda máis pulo. Vannos a coñecer moita máis xente, a verdade para nós foi unha sorpresa. Vemos que esta semana pasada andábamos como levitando, porque moita xente contactaba con nós para felicitarnos, creo que sí, que vamos a crecer. Ademais de poñer en valor o talento e liderado da muller no sector, con este premio tamén se recoñece o traballo que están a facer en Anónimas a prol da recuperación de variedades autóctonas. Siempre tuvo especial importancia poner el foco no solamente en la figura de la mujer, que por supuesto es la filosofía y es el alma mater un poco de nuestro proyecto, sino que ya más pensando en lo que es el tema de la viña y el vino, siempre le hemos dado mucha importancia a las variedades autóctonas, variedades más minoritarias. Outra das claves do proxecto, explican, é a súa filosofía colaborativa, tecendo lazos con outras mulleres viticultoras doutras zonas. Tamén un proxecto moi solidario de dar valor ao traballo da muller, que sempre estuvimos aí. E por iso a idea é ir elaborando máis viños e colaborando con outras mulleres. Son proyectos más atractivos quizá, ¿no? Con un enfoque un poquito más moderno, más nuevo, de mayor frescura, quizá más a lo que es las corrientes que ahora mismo están más aceptadas en el mundo del vino. Anónimas arrancou hai agora 9 anos con apenas 700 botellas dun rosado de Caíño. O ano seguinte adentráronse no mundo do albariño e a partir de aí chegaron a Ribeira Sacra e a Valdeorras. Agora acaban de dar o salto a Rioxa, sempre da man de outras mulleres. En Ribeira Sacra empezamos a facer un viño con unha elaboradora dali, non? Que, a ver, nos tiñamos moito coñecemento de viños de viñedos daqui de Rías Baixas, pero de Ribeira Sacra sen outro clima, outro tipo de poda, outro diferente. E empezamos, bueno, colaborando con unha muller, non? Despois, agora na Rioxa, estamos con outra amiga nosa, que se chama Bárbara, que sabe moitísimo de viña, e estamos colaborando con ela tamén. E conforme a expansión do seu proxecto, Cristina e María observan tamén como paseniñamente a muller gaña terreo e, sobre todo, nome propio dentro do sector. Yo creo que sí, que hay una evolución en ese sentido. Pues hay proyectos, ya digo, tanto en Galicia como fuera, que están dirigidos por mujeres que, bueno, quizá esa nueva generación, ¿no? que hemos entrado y que estamos, bueno, pues impulsando estos proyectos, ¿no? con fuerza y con determinación. Por iso creen que premios como o que elas acaban de recoller en Barcelona serven para normalizar o papel da muller dentro do sector. O premio, por certo, leva o nome de Isabel Mijares. Natural de Mérida e falecida o ano pasado, foi a primeira muller enóloga, a primeira que dirixiu unha adega e a primeira que asumiu os mandos dunha denominación de orixe en España, de Valdepeñas.